Os veciños do Ombreiro, ao igual que veciños de outros 160 núcleos de poboación, non poden facer unha casa nova mentre o goberno socialista non desbloquee o 5% do pexón. Que podemos esperar de un goberno que nos deixa escolas inacabadas como esta de Labio? E que podes ver está sin tellado, son 4 paredes. Máis de medio millón de euros gastados nesta escola e na escola de Cabanas. Outro proxecto fracasado do goberno socialista foi os puntos de recollida de plásticos agrícolas. Estes puntos convertíronse en verdadeiros vertederos incontrolados pola falta de gestión dos mismos. Podemos ver aquí neste do Burgo, onde hai neveiras, lavadoras, rodas, etc. Un verdadeiro desastre medioambiental. O estado das pistas é un problema nas 54 parroquias da zona rural. Como exemplo, valenos esta de Galegos en Santiago de Sá, onde os veciños teñen moitas dificultades para acceder á súa vivenda. E lembremos que neste caso é a única pista de acceso que teñen. E o que prácticamente non pasa polo rural son os autobuses urbanos. Aquí en Muxa os socialistas queren suprimir aos veciños este servicio. A necesidade de reactivar o rural, fixar poboación e recuperar o seu patrimonio son necesidades esquecidas por este goberno municipal.